Son acordos que perxudican a clase traballadora e desmovilizan a clase traballadora e, por outro lado, son acordos que levan a que aquí se abandone o debate ideolóxico sobre o tipo de modelo económico e social que é máis favorable para a maioría social. Por tanto, non só a través destes acordos se derrota a clase traballadora no que son as súas condicións laborais recortando dereitos e precarizando as súas condicións, sino que se pretende derrotar a clase traballadora tamén no campo ideolóxico e no campo moral, levando a clase traballadora a se llenar de unha sensación de frustración que de cara ao futuro vai ser moi difícil se non nos modificamos, que incluso en circunstancias máis favorables poidamos realmente dar a resposta adecuada para recuperar dereitos perdidos nestas circunstancias. Bueno, todo este marco, toda esta reflexión é o que nos leva como confederación a promover, por entender que sigue sendo a única vía para mudar as circunstancias, que é a movilización social, a promover unha convocatoria de folga xeral en Galiza para a última semana do mes de marzo. Entendemos que poñemos esa data como referencia, primeiro, porque por parte do goberno español xa se anuncian reformas importantes, dese que reformas profundas en materia laboral, co cual hai que agardar que se van a producir recortes de dereitos realmente moi importantes, insistindo en algo que insisto eu tamén, que non ten nada que ver que a crisis económica, nin ten nada que ver que a saída que hai que dar a crisis económica, pero sí se van a facer reformas laborales con recortes profundos, e ao mesmo tempo é de agardar tamén que unha vez que se aproben os orzamentos do mes de marzo do ano 2012, pois que aí se produzcan de novo, dentro da filosofía da política de austeridade que sigue o Partido Popular, recortes moi serios no que son os investimentos públicos, tendo en conta, ademais, de que se poñen como objetivo corregir o déficit público no Estado español en 40.000 millóns de euros, o cual os recortes que venen aí van ser realmente gravísimos. É dicir, máis recortes, máis precariedade, máis desigualdade, máis pobreza e máis desemprego. Por tanto, nos entendemos que ese é unha data importante, unha data de referencia adecuada para promover esta forma xeral, que nos vamos a trasladar esta proposta a todos os sindicatos actuantes en Galiza para ver se eles están dispostos a sumarse a mesma, se non están dispostos tamén a dicir que nos como CIGA imos a facela, imos a convocar gala, inda que sexa en solitario, porque nos parece que é a nosa obriga, que vamos a trasladar tamén e informar desta convocatoria a todas as organizacións sociais e políticas que actúan no noso país para recabar o apoio á mesma, e vamos a trasladar tamén esta información aos sindicatos nacionalistas do Estado español, é dicir, de Euskal Herria, de Cataluña e de Canarias, así como a outras organizacións sindicales españolas, pero que non están ou non coinciden ou non apoian a política sindical que está a seguir con Comisións Obreiras, é dicir, pretendemos que a folga xeral se faga en Galiza, pero pretendemos tamén, igual que se fixo, por exemplo, que a folga xeral do 27 de xaneiro, que a mesma poda ter repercusións noutras nacións dentro do Estado español. Non?